O Centro Cultural Marcos Valcárcel acolle o 9º encontro de Academias de Cine e Audiovisual da Península, organizado pola Academia Galega do Audiovisual. Este encontro prolongarase ata mañá xoves e busca fomentar un espazo de diálogo e colaboración entre as distintas institucións do ámbito audiovisual. Convidamos a compartir experiencias, a compartir coñecementos, perspectivas, porque o intercambio entre territorios sempre vai favorecer enriquecer non só as nosas institucións, senón tamén o conxunto do sector audiovisual, así que moitas grazas. Trocamos as nossas experiências, as nossas ideias, os eventos que se passaram nas nossas academias. E de lembrança, porque lembro-me de, em 2017, o primeiro encontro que tivemos na Corunha, a primeira vez que nos juntámos as academias ibéricas. Já são há 8 anos, já foram há 8 anos, passaram 9 encontros e mantemos este encontro. Óscar Doviso, director artístico do OUF, expresou a súa satisfacción por acoller encontros como este que enriquecen o festival. Para o Ourense Film Festival é un placer ter este tipo de encontros, sobre todo, coa Academia Galega do Audiovisual. Tamén moi agradecido á Deputación de Ourense porque o fai posible. Penso que o Festival de Cinema de Ourense temos que ter este tipo de encontros entre profesionais, entre persoas, porque en tempos de inteligencia artificial, a través das pantallas facer todo, penso que a labor dos festivais é precisamente ir contra todo eso. César Fernández asegurou que a Deputación levanos apostando por unha alianza estratéxica coa Academia Galega do Audiovisual. Creemos que é moi importante contar con estes espazos de encontro, de colaboración e de reflexión, porque moitas veces pola propia dinámica do traballo, do día a día, a propia a voráxine que todos vivimos e que vos na vosa profesión e no voso sector vivides nese día a día da profesión, non hai eses espazos para sentarse, para reflexionar, para falar, para compartir experiencias, e nos creemos que eses espazos son moi importantes porque de algún xeito son os que permiten avanzar o sector.